Se ha preparado Manel Loureiro, que nos va a falar de esa sombra do peregrino. Antes hai un cachiño, estábamos con Lara Santos na Praza do Obradoiro, na Porta Santa. Queremos descubrir tamén eses misterios que agocha a Praza da Quintana. Pois sí, porque a Praza da Quintana, a Quintana dos Mortos, chámase Quintana dos Mortos, ademais, porque ten un cemiterio debaixo que moita xente non o sabe, pois ten esta lenda, a lenda do fantasma da Praza da Quintana. Esa Quintana, nese lugar, nese preciso recuncho do casco vello de Santiago, unha figura, unha aparición espectral. Todas as noites, na base da torre do reloxo, entre a Porta Real e a Porta Santa, a sombra dun peregrino, esgotado e solitario, se dibuxa nas paredes da catedral. Calquera visitante pode ir a contemplalo, aínda que enseguida se decatará de que non é máis que unha paraidolia. A simple proxección da sombra da base do pararrayos da catedral por mor das luces das rúas. Pero, aínda sabendo isto, non se pode evitar un arrepío. E non só porque esa figura teña unha apariencia totalmente real, senón porque arredor dela existen unha serie de lendas. Lendas que nos conectan co pasado máis místico e misterioso da catedral e dos seus visitantes. Lendas que nos fan pensar e tremer. Lendas. É impresionante. É impresionante, sí. Porque unha desas figuras que todo aquel que pasa por Santiago ou que vive en Santiago coñece, esa famosa sombra do peregrino que está, eso, pois entre a Porta Real e a Porta Santa, sempre proxectada aí, dende fai século. Nese recuncho. Nese recunchinho. Non creo que ninguén o fixese a propósito. Nin poñer aí o pararrayos, nin distribuir as luces de xeito tal que esa sombra se proxectase, pero que foi, pois, unha desas sorpresas que nos dá a vida, sí, as veces, non? A verdade é que sí. Unha simple casualidade. Casualidade. Bueno, non hai casualidades, non? Hai as casualidades. As causalidades que non as casualidades. Sabedes que hai dúas lendas relacionadas precisamente con esa sombra. Dúas lendas que nos remontan ao pasado máis antigo de Santiago, ese pasado medieval dos peregrinos. A primeira das lendas fala dun crego. Dun crego da Catedral de Santiago e dunha monxa do cercano convento de San Paio, cruzando a Praza da Quintana. Polo visto, este crego e esta monxa tiñen unha relación entre eles. Todas as noites o crego cruzaba a Praza de Quintana por un túnel que din que vai por baixo da mesma plaza. Tanto chegou ao seu punto de namoramento que el lle propuxo que se escapar, que fuxira, pues, efectivamente. E quedaron ali. El aceptou e quedaron nese mesmo punto aquela medianoite. Pero que non sabedes o que pasou? Pues supoño que ela... Que ela non aparece. Pero, se di que o espírito dese crego namorado, dese crego que se quedou sen poder cumplir o sono da súa vida, que era fuxir coa súa namorada, espera aí todas as noites, en canto o sol se pon, e a súa sombra se proxecta contra as paredes da catedral. Esa é unha. Seguro que a pillaron e non a deixaron fuxir, e ali quedou... Es como non hai casualidades. É que hai causalidades. Hai outra lenda, pero esta ainda un pouquiño máis tenebrosa, se credes. Cale. Fala dunha persoa, Léonard Tourvenant. Con este nome xa poderedes entender que falamos dun francés. Un fillo dun rico home de París que no século XIV decide que el xa quere herdar. E o seu pai, que ten moi boa saúde, non se morre, así que Léonard decide matalo. Unha vez que o mata, arrepentido e perseguido pola xustiza, emprende a súa peregrinación a Santiago para obter ese perdón celestial. E polo camiño, Léonard, que non debía ser bo mozo, namórase ademais dunha rapaza, e como ela non lle fai caso, a mata ela e mata tamén o seu mozo. Cando chega, por fin, disfrazado de peregrino franciscano a Santiago, aparéceselle o pé da Torre do Reloxo, a fantasma do seu pai, que lle di que el lle perdoa. Que lle perdoa, porque como fixo peregrinación ata Santiago, teu o seu perdón. Pero para obter o perdón definitivo das outras dúas persoas que matou polo camiño, ten que esperar a que aparezan ali as súas fantasmas e o perdón tamén. E dende entón, Léonard Tourvenant, todas as noites, aparece nos pé
da Torre do Reloxo, esperando a topar por fin o seu perdón. En teoría, a esta hora, tiñamos que estar vendo esa sombra do peregrino. Allí está Lara, está la vendo Lara. Lara Santos. Sí, eu estou unha vendo perfectamente. Estás non sei vendo se esa vos sombra. Podedes vela. Voulle pedir ao meu compañeiro, a Martín, que apague a antorcha, porque coa luz o mellor non a vedes ben. Explicounos xa moi ben, Manel, todas as lendas que hai ao redor da sombra do peregrino. Hai quen di que todos os peregrinos que fan o camiño van sempre acompañados dunha sombra, só que eles non o perciben. E cando chegan a esta praza, a Praza da Quintana, cando se dan conta. Iso os que creen, como a min, que eu creo, estou no vendo, ademais. Pero bueno, hai outras persoas, digamos que máis terrenais, que pensan simplemente que é o refrexo da luz, da iluminación. Bueno, deixo vos coa imaxe da sombra do peregrino.